Bueno, eu o que espero é que cada un este no seu sitio, non? Ao final representamos administracións, pertenecemos a partidos políticos diferentes, pero ao final representas unha administración. Nos tocou, sobre todo este último ano, pois, en fin, unha época complicadísima, donde hubo, pois, os lóxicos roces e as lóxicas friccións, situacións de moita tensión, donde había que actuar rápido, situacións novas para todos. Pero eu onte mesmo tuve unha ocasión de decir, eu creo que en xeral, sobre todo na competencia máis directa que ten moitas, non? Pero un delegado do goberno que é a coordinación das forzas de Corpo de Seguridade do Estado, nós tivemos aquí unha magnífica colaboración das forzas de Corpo de Seguridade do Estado, a estamos tendo tamén no control da pandemia, no control do cumprimento. En ese sentido teño que agradecerlo, non? A mellor botas de menos que fora un interlocutor máis directo do que pasa que en Galicia aquí para pasarlle o goberno central, non? Temos moitas asuntos pendentes co goberno central que probablemente un delegado do goberno hubiera sido a ferramenta perfecta para transmitilas, máis que para defender as posturas do goberno central frente á Xunta de Galicia, non? Pero no que na coordinación do día eu teño que agradecer que hubo unha moi boa coordinación, sobre todo no que se refere ás forzas de Corpo de Seguridade do Estado, e espero que o novo delegado do goberno, o cal coñezo ademais, leva moitos anos de alcalde de Ames, por lo tanto tiñamos relación nese sentido, pois que se dé conta de que ao final a Xunta representa a todos os galegos, aínda que nos elixan na candidatura dun partido. E, por tanto, o delegado do goberno debería pensar que representa o goberno central na comunidade autónoma e é máis, que eso a veces se nos esquece, que o primeiro representante do goberno central nunha comunidade autónoma é o presidente do goberno autonómico. Por lo tanto, a relación debería ser especialmente estreita.